eu daremos a versión política, digamos, dos feitos da situación do noso idioma en Galiza. E a situación do galego neste momento en Galiza é unha situación complicada, por varios motivos, porque está nunha situación de clara desventaxa con respecto a outro idioma que se fala no noso territorio, que se fala en Galiza, con respecto ao español, pero é unha situación, sobre todo, tamén complicada, derivada de que, por primeira vez, na historia democrática de Galiza, por primeira vez, hai un goberno, hai unha administración que non é que favoreza máis ou menos a introducción e a normalización do noso idioma na nosa terra, senón que claramente vai en contra do noso idioma. E digo por primeira vez porque, curiosamente,